Ester Pérez García, donde vivo. Vivo en Macibo, Piedrafita, de Cebreiro. Home, desde logo para min, tampouco vivo aquí, eu vexo ben, que é unha cousa que dá vida. Bueno, pois será porque lle gustará, claro, esa é unha cousa que ten afición ao que lle gusta facelo a min. Será claro, a verdad que se impacta ou non. E os negocios, cree que deixan cartos os peregrinos? Eu supoño que, claro, hai beneficio. Eso seguro. E aí é que vou contestar. Pode ser que sí. Que tiren cousas e que non, pode ser que sí. Tampouco non o ves, eu a veces queixas a xente, pero queixanse que, home, pois eu penso, porque claro, eu levo aquí uns anos, que estuve en Cataluña, eso tamén vai, a veces hai máis, a veces menos. Este ano dicen que houve menos,